pero agora volvemos a Agra de Orzán, na Coruña, onde un veciño acusa a súa veciña do mesmo andar de causar cheiros noxentos. Antonio Mosquera, a versión da outra parte é ben diferente. Xa escoitamos as dúas versións. Bueno, imos facer unha conexión un pouco diferente, compañeiros. Agora estamos na casa de Javier, que é veciño do terceiro dereita. Vou intentar despois falar co terceiro esquerda, que é Eda, que escoitastes nun vídeo que puxemos aí un pouco. Con nos está Perfecta, que é veciña xusto de abaixo, da vivenda de abaixo de Eda, do segundo esquerda. Entón, Javier, desde hai 1 ano e medio, queixase dos cheiros noxentos que saen da vivenda da veciña de Eda. A partir de aí se produce unha convivencia moi mala e incluso, Javier, ti chegas a denunciar esta veciña, non? Sí, pero non por este tema, por un tema que saliu a raíz desto, un tema de protección de datos. Pero bueno, eu lles dixen 100 de veces que estaba disposto a retirar a denuncia se eles se viñan a convivir, porque eu non quero que os boten da vivienda, sempre yo dixen. Todo o mundo ten dereito a unha vivienda, nos tempos que corren aínda máis, pero hai que se comportar cos veciños. Entonces eu, o que eu ofrecín era retirar esa denuncia se eles deixaban de botar olores ao patio e ás escaleiras. Os cheiros que denuncia Javier di que son cheiros de sucidade, de falta de limpeza. Creo que ti no seu día denuncias diante do Concello a falta do uso do extractor, non? Do extractor da cociña. Sí, porque o extractor o instalaron nunha reforma que eu calificaría de pirata, porque foi unha empresa que, bueno, instalou, polo que vemos, ten o doble de tubo de ancho que ten os dos demais pisos. Entonces, cando poñían o extractor a algunha forza, entrábame o cheiro da súa comida, pero non era só da comida, viña con ambientador, con cheiro a grasas queimadas, era todo un... E denuncias cheiros de todo tipo, antes contábasnos incluso cheiros de marihuana, a pesar de que a policía se persoou na vivenda de Eda e non atopou ningunha sustancia ilícita, cheiros de sucidade. Perfecta, que é veciña que vive xusto abaixo, ti sentíchelo cheiro algunha vez, Perfecta? Claro, non sempre, pero algunha vez sí. A que cheira? Porque é verdade que nós estamos aquí agora mesmo non cheiramos, a pesar de que é verdade que na escaleira pode haber algo de cheiro a comida, pero non é ese cheiro noxento. Dicides que o cheiro é ás veces, non é sempre. Non é sempre. E que cheiro hai? Pois é un olor raro, que eu, como non distingo moitos olores, pero en primeiras, cando empezaron, hai veces que molía como a cousa verde. Refiriste a droga? No, porque eu a droga... Pero cousa verde a que te refires? Berzas ou erva. Pero dis a comida. Pero non era, eso non é comida. Pero é un cheiro malo. Hombre, é cheiro verde, de cociñar verde, o que sea. Porque as berzas e os grelos e todo eso huelen a verde. Vale. A partir de aí nos imos... Despois non te podo decir que fora droga ou non, porque eu eso non entendo. Houve un veciño que dixo que tamén lle olía a erva. Bueno, compañeiros, nos temos esta versión, imos intentar falar, voulles pedir que nos deixen a porta aberta, a ver se somos capaces de falar coa veciña do lado, que en principio non estaba esperando. Vimos agora, a ver se somos capaces de facer esta conexión. Isto é directo, compañeiros, as cousas van así. Imos timbrar na outra vivenda, que é o terceiro esquerda. Xa vedes que as portas, edificio antigo, están moi próximas. Hola, que tal, Eda? Podemos pasar un segundiño? Imos pasar, moitas grazas. É verdade que aquí sentimos moito cheiro a ambientador, un cheiro forte ambientador, pero non sentimos ese cheiro grande. Compañeiros, podemos entrar aquí no salón, non? Hola. Vou vos presentar como era o teu nome, discúlpame. María Luisa Caridad. María Luisa. Eda, sentas aquí comigo. Ai, Dios mío, se me salió na televisión así. Mira, estamos aquí con María Luisa, que é propietaria, e con Eda, que é a inquilina, a que vive aquí. Eda, que tes que dicir a todo isto que di? Non sei se podemos baixar o volume da televisión, pero espera un segundiño. Que tes que dicir a todo isto que di Javier, o teu veciño, de que desde hai 1 ano e medio hai un cheiro noxento que sae da vosa vivenda, de sucidade, incluso chegou a dicir que en algún momento de marihuana. Mire, yo lo único que puedo decir es de que
Me da mucha pena porque intentamos hablar muchas veces con el señor y es muy, o sea, es un poco mentira, es mentira lo que él dice porque él dice año y medio, algo que no es verdad. Yo entré aquí hace 2 años y el primer año estuvo muy bien, no había quejas de olores, no había nada, porque si hubiera sido del comienzo quizás, pero después de un año que me di cuenta que el señor creo que, no sé, dejó de trabajar o no sé las condiciones porque yo ya le miraba a diario, las veces que estaba aquí, y empezó el ataque. Bueno, ti crees que este é un ataque del, non? Pero por que crees que é un ataque? Que é un ataque persoal? Falas dun ataque persoal? Sí, un ataque personal de mensajes de texto. Él cree que se ha creado, porque en ese tiempo era presidente, creó un mensaje que ahí lo tenemos, yo me salí porque me estaba dañando psicológicamente, palabras verbales, textuales, diciéndome de que soy una guarra, creo que ya lo leíste, un cerdo, que son palabras de que no se le puede decir a eso. Y ese mensaje fue el Día de la Mujer. Este sábado 8 fue ese mensaje. É verdade que nos vimos mensaxes de Javier nun grupo de WhatsApp da comunidade no que él, é verdade que con unha especie de poesía manda mensaxes ofensivas, non? Cara, onde sí que te chama estas cousas. Non sei que tes que dicir ti como propietaria. Eu como propietaria non teño nada que decir. Veño máis veces aquí, en 2 meses que levo, porque ademais nombroume de presidenta, en 2 meses que levo de presidenta ou 3, viño máis veces a este piso que en 30 anos que fai que non vivo aquí. Pero por que crees ti que hai este problema? O que ti crees que é un ataque persoal do veciño? Home, claro, ni máis ni menos. Pero ti crees que é polo cheiro ou é por outro motivo? Eu que outro motivo que eu seipa non hai. É polo cheirume a ambientador, a non sei que mezcla ambientador con comida, va de ver a salida de gases da cociña, a ver se está tan... Entón ti crees que hai cheiro ou que non? Eu vexo un olor normal, cada casa ten un olor particular. Si vas entón a miña... ti ves como que unha reacción do veciño exagerada polo cheiro, non? Ti chegachesme a dicir que era por un tema de racismo. Sí, yo lo veo y creo que todas las personas sacan conclusiones que es racismo. Es un ataque que no tiene fundamento y me gustaría decir que muchas veces le toca la puerta, ¿qué es lo que quieres? Él me dijo, abre la ventana. Y están los mensajes, abrí la ventana. Luego, si lo dejo abierto, ¿por qué dejas la ventana? Ahora, hay una ventana esta que él dice que lo tengo abierto así, el poquito, porque también me entra olores de afuera, porque todos cocinan, y me dice que sale olor que sale y mato a toda la gente de afuera del olor fuerte que Vemos sale. que hai unha relación complicada. Compañeiros, non sei se queredes facer, se queredes que volvamos a falar con Javier, non sei se podemos enfocar un momento a cociña, ¿sí? Imos Claro, un momento a cociña, Antonio. desde logo, esta é a casa. A ver, esperad un momento que me fala Juan Fuentes. Sí, nada, Antonio, entendemos que un conflito complicado con moitas fases, pero falaban antes do extractor da cociña. Eu non sei se houve algún tipo de reforma ou modificación a algunha vivenda para que nese ano e medio que non había ningún problema houvese un cambio. Espera un momentiño, Eda. O extractor da cociña funciona? Claro que sí. E pódese usar? Onde está a propiedade? Bueno, aquí está funcionando, espera. A ver, sí que é verdade que aquí hai algo de cheiro cerrado, hai algo de cheiro cerrado, pero bueno, non sentimos o cheiro noxento. Deixádeme falar coa propietaria se son capaz. Como se chamaba a propietaria? María Luisa, perdón un momentiño. O veciño falou dun tema do extractor, que se non se podía usar, que se había aí algo de urbanismo, que o extractor tiña unha instalación pirata. Que vai ter pirata? Que ademais lle mandamos a marca do extractor, lle mandamos por WhatsApp que marca e que o comprobaran. E mira a salida de gases, mira a salida de gases do extractor, que di que ten aí unha... Ten que xirar aquí, que creo que hai... Antonio, unha non sei quen fala, pregunta. sí. Fixeron algunha obra, non na instalación do extractor, senón na ventilación que vai a cuberta? Se fixo algunha obra recente que tocara o tubo de ventilación? Fixose algunha obra na instalación de saída de gases, a cuberta? Fixose algunha obra recente? Bueno, a cociña fixose recente, o baño fixose recente, pero Cando se fixo a cociña? Pois pouco antes de entrar, Edda. Claro. Rosa, queres que vayamos á cociña? A ver, podemos entrar un momento. Dende aquí teño complicado para poder analizarlo. Que estamos buscando, Rosa? Hai que rearmar. Parece ser, Rosa, que se fixo, que se restaurou hai pouco tempo a cociña, pero por que o dis? Claro, digo, porque moitas veces, o sea, falan do que o problema ven como dun ano para aquí, non? Que xusto coincide, pois, coa obra e máis coa rapaza que entrou nova da Luguer. Entón, pode ser, que aínda que o extractor sexa un... Pode ser, que aínda que a extracción sexa nova, o que é a campana da cociña,
se manipularon os tubos, os conectaron mal, pois asa como un retroceso que lle chega o mal olor ao resto dos veciños. E dan a ese patio, mira, a ventilación dese patio é moi pequeno. Pero parece que está fantástico, Que? Que visualmente parece que está Sí, fantástico. no, está ben, pero mira, é pequeno, ten un ascensor colocado aí, seguramente a ventilación é moi escasa, entón, claro, os olores da cociña, pois molestan, non? Porque iso é habitual, colocar así ascensores dentro do patio porque non hai outro sitio. A ver, non é habitual, pero sí, só ese facer, porque é certo que a lei de accesibilidade mellora, non? Para que a xente maior poda acceder prima sobre outras cousas. Entón, a veces, pois permiten excepcións, pois aínda que reduzcas ventilación ou iluminación para poder favorecer a accesibilidade ás vivendas. Pero seguramente teña algo que ver coa obra que fixeron de reforma. Eu creo que deberían de revisar como conectaron eses tubos de ventilación tanto do baño como da cociña. Antonio, a mí antes de rematar, un pouco enfocando a parte máis humana da historia, máis aló do conflito veciñal de quen teña razón, sí que me gustaría saber un pouco o sentir desta muller que, polo que nos contaba, leva un ano e pico vivindo unha situación pois complicada na que recibe mensaxes pois non moi elegantes, digamos, eses cartéis. Non sei como vive o día a día, porque ao final nunha comunidade de veciños te coñeces con todo o mundo, te cruzas con todo o mundo. Entendemos que para ninguna das partes está sendo fácil esta situación, pero ela, que nos comentaba pois que día a día vive esta situación, sí que me gustaría saber un pouco cal é o seu sentir. Pregúntame que como te sentes ti, Eda, con todo este asunto, porque antes sí que vimos algún WhatsApp ofensivo, pero tamén o veciño nos mostrou pues, respostas, ¿no? Yo psicológicamente estoy mal, porque nunca pensé que una persona me dañara tanto de esta forma, humillante. Yo sé que hay muchas personas que es horrible y son insultos tras insultos todos los días, y esto yo quisiera que si hubiera alguien que me asesore o alguien que me ayude, porque es que es terrible. Yo vivo tranquila, pero este señor creo que no me deja en paz, muy mal. ¿Tú crees que esto no se puede solucionar? Yo sí, porque he hecho todo lo que he por tu parte podido. hay intención de solucionarlo. He hecho abierto, cerrado, lo que él ha querido, tengo pruebas, he abierto. Si abro, porque abro. Si cierro, porque cierro. Si no abro, o apesta, o esto. Primero comida, luego ahora ambientadura. Ustedes están aquí, el olor no se puede transmitir, pero ustedes pueden oler que no es. Hay un ambientador muy pequeño. É verdade que cheira ambientador, pero non sentimos un cheiro noxento. Non sabemos como está a instalación, que nos dixo unha experta que o mellor a instalación non está nas mellores a instalación de toda a expulsión de gases, pero eso non o sei, tampouco somos especialistas. De todas maneiras, es un tubo que es para allá que yo lo vi. bueno, pero non sabemos ni como está instalado nin nada. Eu espero que todo isto se solucione. Tampouco quero, e que tamén eu estou nunha tesitura na que estou entre dous veciños que tampouco sei realmente, porque o veciño tamén critica. Vou ir un momento a falar con Javier, a ver si voulle transmitir que daqui hai intención de que se solucione. No, de todas maneiras, aquí hai 10 veciños. E bueno, hoxe... pero por desgraza non podíamos falar con todos. Vou intentar un momento falar con Javier, sinto deixarte así, Eda. Di que claro, que os outros veciños, pois é verdade que atopamos certo rexeitamento a poder falar. Xa sei que esta conexión non é moi usual, compañeiros, pero bueno, que estamos xusto entre dúas versións. Perdoa, Eda, eu desde logo espero que se solucione, Esperad un segundinho. A ver, a ver un momento, a ver si Antonio, podemos... podes continuar na casa do veciño, a veces se nos conxela un pouco a imaxen, hai que decir que na casa de Eva, esta veciña pues, que agora se derrumbaba un pouco contando o mal que se sinte, non creo, polo que me din, que non pactaran entrar na súa vivenda antes, non a preparou, el abriu as portas con toda a garimo do mundo. Podemos baixar un momento aí? Precisamente, por non preparar esa conexión, o mellor tiñamos un erro de cobertura, agora sí que podemos reconectar con o noso compañeiro Antonio. Antonio, contanos. Bueno. A ver, Javier, ti non crees que isto se pode solucionar? Sí, estamos abaixando o volume da televisión. Ti non crees que isto se pode solucionar? Ela transmitiunos que está moi agobiada con todo este asunto. Vou te dicir unha cousa, xa ves cheirando. Como? Que ves a túa chaqueta, ben o lindo. Bueno, a ver, eu teño que dicir que ali tampouco apreciábamos o cheiro tan intenso. Pois sí, así con as cousas. Bueno, mira, eu xa lle dixen que eu lle retiraba a denuncia se se comportaban. Eu xa lle dixen que non pretendía que os botasen do piso. Eu xa lle dixen que
que si facemos todos o mismo, isto se convierte en la selva esmeralda. Pero sí que é verdade que hai aí un conflicto de WhatsApps moi... Bueno, o conflito de WhatsApp non teño problema en pedir... Hai certas ofensas pola túa parte. Non teño problema en pedirlles perdón, que non pasa nada, que eu non teño problema en tampouco iba o seu nombre, vale, é unha especie de broma, sí, ofensiva, vale, o que queiras, non teño problema en pedirlle perdón, pero a min o que non me vale é esa actuación que acaba de facer. Espera, que me está falando dirección, e que non escoito moito, non sei se... Estou escoitando que me di dirección. Claro, non sei se ti, xa estamos escoitando como ti pides disculpas por esa parte dos Sí, eu WhatsApps. pidolle disculpas porque nos momentos en que molesta é duro, é duro cando ven ese cheiro e tes que cerrar todo. A min gusta meter a casa ventilada, é duro, pidolle disculpas. Bueno, eu, compañeiros, claro, síntome un pouco como entre a espada e a parede, non? Porque estou nestas, entre un piso e outro, con dúas versións diferentes, esperamos que se solucione, pero non sei se queredes algunha outra cousa, compañeiros. Nada máis, Antonio, grandísimo traballo e o teu esforzo tamén por intentar mediar entre estas dúas familias que teñen este conflicto. O mellor, estas desculpas do home que te acompaña agora mesmo, pois é un inicio dunha reconciliación. Pero, dende logo, parece un problema difícil de resolver. O gallá se resolva, en todo caso, que a nosa intención. Moitísimas grazas, Antonio, os dos veciños que deron as súas versións.